Bueno, pues nada, Jesús, moitas grazas por volver aquí á Librería Pelayo, encantada de que estés con nos hoxe. Nada, parece ser que este ano estás moi animado escribindo. Bueno, xa levas dous e creo que van vir outros dous. eran obras que estaban dende hai tempos. Saíron agora por circunstancias, bueno, así, pero xa estaban de antes, non? Empezamos logo ca primeira. Moi ben, pois... Ecoando nas Valgadas, ambas as dúas están editadas por Tocio Soutos. Ecoando nas Valgadas, pois tentei de recuperar o mito do Eco, que era unha ninfa, unha divinidade menor, que axudaba a Hera a enganchar o carro, e entretiña pois a Hera tamén. Bueno, entretiña a Hera para que non descubrira as andanzas as andainas de Zeus. Entón, pois Hera castigouna hasta repetir o último son do seu interlocutor. Entón, ao verse así privada daquela voz tan singueira que la tiña, pois retirouse a unha cova e deixouse morrer ali. E a súa esencia quedou flotando no aire e ali quedou para sempre o Eco. Esa é sintetizando excesivamente a historia deste mito. E, bueno, eu tentei de repescalo ao longo destes 20, creo que son 20 textos, sí, 21, xa me parecía que eran 21. Metín, pois, as miñas vivencias aí. Ante todo, autobiográfico, pero dun xeito que un tanto ambiguo, que non se sabe moi ben do que falo ás veces, para que o lector, bueno, quede aí no aire tamén a súa opinión, non? Nunca fixen iso, meter a miña vida nun libro, sempre tentei de deixala redada, pero neste caso sí que o fixen. Ao longo de todos estes 21 textos, pois son historias vividas e sentidas. Bueno, as ilustracións, que leva unhas cuantas, tamén son da miña feitura, son acrílicos, son pastéis e algún óleo tamén, que vai por aquí. Son 60, creo que páxinas, 60 e algo. 60, bueno. E a portada tamén é un óleo meu, pintado fai anos, cando nin sequera eu escribía poesía. E, bueno, se queredes preguntar algo deles, pois aquí estamos. Veña. Canto tempo che levou escribilo, máis ou menos? Pois creo que me levou meses. Foi bastante curto porque, bueno, eran cousas que eu vivín e cousas que coñecía moi ben e a partir de aí, pois claro, desenrolala o texto que me tiña aquí leva un tempo, pero creo que foron 5 ou 6 meses ou por aí. Coincidiu tamén co confinamento e iso deu un marxe para traballar que de outra maneira ao mellor non habería. Tamén se ve neste libro a inspiración do Caurel, do abandono do campo e todo... Por suposto, aquí está o... Si eran cousas que eu vivín, episodios que eu vivín, pois, efectivamente, Caurel está sempre aí, de o principio ao fin. É autobiográfico ao 98%, polo tanto, ten que estar o Caurel sempre. Esta é totalmente inventada, pero ten algo de verdade. Está baseada nun camiño, nunha ruta xacobea que pasaba polo Caurel. Era unha ruta controlada pola Orde de Santiago, que apartaba, pois, enlazaba ca Vía da Plata, e cruzaba por Meiraos, pola miña aldea, e iba a xuntar co camiño francés en Samos. A ruta existiu, agora a narración, pois, evidentemente, é ficticia.
é un peregrino que saía dunha aldea leonesa, Arborbuena. Tentei de buscar así un nome un tanto rebuscado. Eu quería o Encia, pero o que pasa? Os peregrinos que viñan por esta ruta era porque non tiñan diñeiro para pagar o portádego de Villafranca do Bierzo e de a Veiga do Valcárcel. Polo tanto, quería que viñesen de máis atrás para darlle credibilidade á obra. E escollín esta, Arborbuena, que é unha aldea que sí que existe, pero a narración, claro, é todo ficticio. E incluso as etapas as alterei porque aquí creo que metín unha viaxe de 49 días, porque o peregrino, pois, a ver, podía chegar en... Aquí chegou en 10 días, porque fixo algún descanso por mor do temporal, algunha parada obrigatoria, algún imprevisto que lle houbo que atopou polo camiño. Entón, pois, levoulle 49 días ida e volta, porque de chegado a Compostela, pois, tivo que traballar nun forno para gañar diñeiro e non voltar a casa cas mans baleiras e mercar un cabalo para a viaxe de regreso. Era toda unha aventura na época medieval poñerse a unha aventura deste tipo. O camiño non era como é hoxe, porque o camiño hoxe, bueno, son outros tempos e non se lle pida a ninguén que vaia de méndigo. Pero na época medieval, pois os peregrinos iban sin diñeiro, sin nada. Non se sabía nin sequera se voltarían á casa de regreso, porque era tal a cantidade de perigos que se podían atopar polo camiño que non se sabía se voltarían ou non. Polo tanto, era unha aventura moi arriscada. De feito, xa se lle recomendaba facer testamento antes de poñerse a viaxe, porque non se sabía se voltarían ou non, ou en que condicións iban a voltar. Entón, pois aquí tratei de meter varias cousas que o peregrino se podía atopar polo camiño, cousas que hoxe poden parecer inverosímiles, incribles, pero naquelas datas sí que pasaban. E bueno, incluso un temporal obrigaba a quedar nunha casa e tiñas que quedar ali. E os peregrinos que aparcaban o camiño francés para meterse por Caurel, por este da Orde de Santiago, pois era, como dixen, porque non tiñan diñeiro para pagar o portádego na Veiga do Valcárcel en Vilafranca, pero tamén para esquivar as neves do Cebreiro, porque o Cebreiro quedaba tapado de neve. Incluso, segundo me contaron a min, tiñan que facer túneles na neve para comunicarse unhas casas con outras en tempos. Polo tanto, o camiño quedaba cortado, cunha acumulación ás veces de 3 metros motivada polo aire, pois os peregrinos non podían pasar por ali. E tiñan que desviarse por aquí, por Caurel. A portada, pois, é a igrexa de Meirás, que foi o centro da Orde de Santiago, a igrexa principal da Orde de Santiago no Caurel. E bueno, a rima pois ten a particularidade de que rematan todos os versos de principio a fin na rima en A. É algo que me custou tamén, pero empecé en ca A, e non sei por que dáseme mellor a rima en A, e seguín todo o traballo rematando os versos ca rima en A. E bueno, o propio título, Estela Matutina, pois estrela da mañá, estrela luceiro do Abrente. Porque o peregrino cando sae da casa, pois logo de despedirse da nai e de todo iso, pois empeza o día 1 o luceiro do Abrente, que cando se saía nestas noites así tan estreladas que se madrugaba e bueno, procuraban sair cedo cando o luceiro aínda estaba no ceo, que en realidade sempre se pensaba que eran dúas estrelas diferentes, o luceiro da tarde
e o luceiro do Abrente. Pero é unha só, planeta Venus, que non é unha estrela, pero é tan brillante que semella unha estrela. E é un só, non hai dous luceiros, o da tarde e o da mañá. É un que pasa que a tarde está nunha posición e a mañá non. Bueno, pois se queredes preguntar algo relacionado con isto... Narraches ben. Con narraches ben. Bueno, Non podes ler un parrafillo pequeno para poder subir. eu empezo. Bueno, aquí tamén hai ilustracións miñas, son fotos, porque como vos dixen, o camiño existiu, a ruta esta non é inventada a narración, pero a ruta existiu. Aquí vai unha imaxe, Julia creo que lle traerá lembranzas á aldea de Visuña, a aldea que ten varios barrios, bueno, pois por este camiño que ves aquí, por aquí pasaba a ruta esta. E bueno, como a min sempre me gusta pois empezar no limiar, é onde explico todo isto, pero vou ler pois o día 1, que é bastante longo, pero bueno, leovos un cachiño para non cansar. Na noite estrelada e ben clara, saio dende unha aldea perdida, Arborbuena, nunha boa pradaría leonesa, que ben podería ser de Galicia. A ruta é unha banda luminosa, un puntiño de luz que non pestanexa, saudando a miña xornada. 4 cousas na mochila importantes e ben lixeiras, no pescozo unha cuncha que ben me sinala. O bordón na miña man, por se houvese perigo que atallar, fiel compañeiro que ben me gardará, de tantos medos na ruta. Luceiro prezado do Abrente, vixía, candea que me acompañas. Sobran as primeiras palabras sendo a túa luz tan branca. Pecho a porta da miña casa, non sei eu por canta dura. Na noite marcho como un furtivo, sen espada. Tras a porta todo queda, do galo a súa cantada. Non sei cando nin se cadra terá a resposta a miña pregaria. A miña sorte quixo agora levarme por terra extraña. Vou, porque aí hai que ir como a chuvia, que cae na terra sedenta, como as castañas na cesta ou a auga nunha cabaza. O máis duro da viaxe miña é agora saír desta casa con tantas vaguas que xuntas ben me afogaban 1000 eternas lembranzas. E non sigo porque non vivía a toda. Bueno, aquí pois hai tamén metín no texto de pé de foto, pois, a ver, a aldea das Cruces, que como sabedes está sobre a liña divisoria que xebra a provincia de Lugo e de León. Algúnas casas, creo que Carlos sabe bastante mellor que a min, había unha lenda, non sei se é certo ou non, que estaba unha casa ou dúas en riba da liña divisoria e que pagaban o IBI a metade a Lugo e a metade a León. Non sei se efectivamente é así. Pero algo debo de. E logo no Castelo do Carbedo, pois tentei, bueno, cando fixen a ruta con Orlando, pois iba por este camiño. E logo aquí no Castelo do Carbedo, pois tamén que a pintura é un acrílico meu, pois tentei de repescar un pouco o mito de Dona Ilvara, que é tan enraigado ali. E logo, pois, bueno, de chegado a Meiraus foi a parte que desenrolei máis, porque era a que máis coñecía. E, bueno, despois de chegado a Samos, o peregrino seguía polo camiño francés, pero cunha serie de problemas, de aventuras, de situacións que tiña que ir sorteando como podía, ata que chegou a Santiago e ali pois traballou nun forno un mes para xuntar diñeiro
e poder mercar un cabalo para voltar a Xiña. Despois, o camiño á inversa xa non o desenrolei moito porque era volver a andar o que andara antes. Centreime máis na chegada, chegar ya nai á casa pois cun cabalo e rematei cun petropizto dos meus, unha pedra pintada e, bueno, a historia pois remata así, as pedras tamén serven para pintar. Que queredes preguntar algo? Estou moi nervioso e non sei o que digo. Pois que estuveron nerviosos, sí, falando. As obras que están en blanco e negro pola fotocopia, pero fixéchelas en color ou eran Sí, todas están en color? o que pasa que, bueno, son editados por Toxo Soutos, que non o dixe, Toxo Soutos ten esa norma. Que pena, porque lucirían moito máis. Sí, de verdade, sí. Xa. Solamente fui a toda cor a portada. Sí, por eso digo que hai moita diferenza entre ver a portada e ver as ilustracións interiores. Pero eso foi cousa da Xa. casa, non foi cousa miña. Eu hubiese me gustado que saísen a toda cor. Se acompañarían. Sí, acompañaban bastante con a foto de portada pero bueno, foi así. Porque hicimos en obras propias. Sí. Bueno, es que o de Gallades non tiña fotos. As fotos podían ir porque, además, cando as fixemos era unha mañá moi fría, que había como unha especie de ali por Visuña que non se vía moi ben, pero, a ver, as pinturas eu gustaríame a toda cor, pero foi cousa da editora, non foi cousa do proxecto, que é unha cousa pois original, penso, non vou falar moito dos proxectos futuros porque dis que trae mala sorte, pero, bueno, hai outro proxecto que estará, pois, aí, no forno, por así decirlo, sobre, bueno, é un tema que nunca se tocou, que eu saiba, sería unha obra de ensaio que non é un tema que eu saiba nunca se tocou. No tanto, debería ser original, pero e logo hai outro proxecto aquí con Rocío, que tamén, cando Rocío me diga, Estudo de historia e tamén é diplomado en traballo social. E, bueno, como estudiou historia, sigue estudiando historia, pois é un experto no tema. Bueno, pero tiña moito que aprender. Bueno, pois nada, moitas gracias por estar aquí. Gracias a vos, que para mí foi un placer e, bueno, gustoume moito harto.